E precisamente o grelo en dos grandes reclamos dos mercados nesta época, pero por mor das borrascas, os feirantes levan semanas montando os postos case en balde. Hoxe volveu a clientela, polo menos a aprovisionarse de materia prima pros cocidos do Entroido. Xa o mes de xaneiro é cativo de por sí para os comerciantes e cando veñen semanas de auga e vento como as deste ano é difícil resistilo, aínda máis se non se traballa o enxoito. Moi mal, incluso a xente non se vía, a mercancía tuvo que ir de volta, estropeouse. Vento e chuvia, ainda non fixera vento, ainda puñías, pero así a chover. E vender, vendemos, puxemos sempre, pero para vender é moi incómodo, molladuras, toldos rotos, así cousas. A verdade é que é fatal, xa polo propio puesto que non leva o vento e todo, xa a xente tampouco sale, teñe medo ao tempo e a verdade é que non se pode traballar. Unha tromba de ajo e vento, aquelo eu non sei que foi, e levantounos os ferros todos e retorceunos para atrás. A verdade é que non romperon, nin amolou a ninguén, non fastidiou a ninguén, pero levas un susto, a verdade é que sí. A clientela fiel foi quen aguantou os mercados deste inverno. Porque nos queixámonos moito, pero ao final nos, a ver, polo menos nas dúas non traballamos o aire, sabes? A ver, eles, fan o esforzo de cultivar, de vir, os mércores a Pobra, os sábados aquí, eu que sei, pois tamén hai que... É moito máis cómodo seguramente ir ao súper, pero nin é a mesma calidade, nin estás axudando a quen hai que axudar. Que chova, que vente, eu ben, se chove moito e vente moito, o meu home deixa o coche aí e a min deixame solta por aquí. E esta raiola doxe cambioulle o humor, a afluencia e as compras. A mes xa trouxemos un poquinho máis de mercancía, esperamos que sea boa, verdad? Porque a xente cando normalmente fai bo, cando hai moito días malos, sole vir máis. Vamos aproveitar este día que está bo e seguramente hoxe vendamos mellor. Se non salen hoxe, que mira, depois de tanto, levamos meses a chover. Se hoxe non salen, pobre de quen. Hoxe esperemos, é a fecha que é, esperemos tamén que teñamos a influencia de xente para vendernos o que non vendemos os outros fins de semana. Pero na boca de todos está a ver o que dura.